único que queremos é que nos pague o que nos debe. Traballadoras despedidas da residencia da terceira idade Valle Inclán de Vilanova de Arousa levaron as protestas ao domicilio en Nigrán do administrador único de Viajes Ilgar, empresa que xestiona o centro. Estamos aquí a ver se conseguimos, de alguna maneira, que alguien nos escoite. Acusan a Francisco Janeiro de estar por trás do proceso de represión sindical e laboral que supuxo o despedimento de 23 profesionais. Entendemos que este señor tamén ten que dar a cara, ele é o responsable tamén do que está pasando na residencia e non se pode excusar pois, na cantidad de ineptos que ten ali. A concentración ten lugar dous días despois da tentativa completamente irregular de revogar o comité de empresa, principal punta de lanza das movilizacións. A revocación do comité é un pouco oscuro, como decir, non sei como decilo, porque a xente que firmou para esta revocación non está na empresa de Viaxes Ilgar, está na empresa de Nurtime. Entonces, ilegales, si votaron cando foron as eleccións para Viaxes Ilgar, que ora este revocando un comité de empresa xente de outra empresa, de Nurtime. Nos entendemos que legalmente temos razón, é dicir, as sinaturas que estaban recollidas para facer o proceso non é un tercio dos electores e, polo tanto, ese proceso é totalmente ilegal e nos así o fixamos constar na Oficina Pública de Rexistro. Bueno, as despedidas non nos deixaron entrar, inda que seguimos sendo traballadoras da residencia Valle Inclán mentre non teñamos unha sentencia firme. Intentamos entrar na residencia, entramos, botáronnos fora, chamaron a Guardia Civil. Despois dunha xornada protagonizada pola tensión e o cruzamento de acusacións, a dirección despedía unha nova traballadora, desta volta un auxiliar de enfermaría. Porque isto non é só un problema laboral de uns traballadores que son despedidos ou sancionados, sino que realmente é un problema social. Por qué? Porque a residencia pues, bueno, é unha das empresas maiores do Concello de Vilanova, pasa de 90 traballadores e, polo tanto, as institucións municipales tamén se teñen que mollar e prestar o apoio aos traballadores e aos veciños. Por outra banda, confírmase que vai adiante a proposta de pleno extraordinario en apoio ás despedidas apresentada polos grupos municipais do BNG e do PSOE no Concello de Vilanova de Arousa, que terá lugar antes de que remate agosto.